sobre o galego e o seu uso. Podémonos encontrar con tres posibles casos. Primeiro caso. Hola, boas tardes. Que opina vostede sobre o galego? Pues la verdad es que a mí el gallego me lo paso por el arco del triunfo. Segundo caso. ¿Qué te parece o galego? A mí el gallego me parece muy bien, pero no lo hablo. Hablo castellano aunque soy gallega. Terceiro caso. ¿Qué te parece o galego? Pois a mí moi ben, eu falo galego porque son galega. 3, 2, 1, xa, Comeza en quisa! A ustedes que lle parece o galego? Bonito. E ustedes empregan no día a día? Todos os días falan galego? En todas as situacións? Casi. Sí, en que situacións non falan galego? Bueno, me fala castellano contesto en castellano. Ah, vale, moi ben. Me fala gallego contesto en gallego. Hola, boas tardes. Que lles parece a vostedes o galego? Muy bonito. Moi bonito. Emprégano todos os días? Todos os días. En todo tipo de situacións? Hombre, se hai unha persona que non o entenda, para que te falar o que entende. Si o sabemos falar. Ah, moi ben. Entonces que vostedes empregan o idioma dependendo do que a xente lles fale. Bueno, si o entendemos, si non, non Vale. falamos nada. Se non falamos nada. Moitas. Que opina vostede sobre o galego? É unha lingua que bastante falada aquí en Galicia e o que quere falar aquí en Galicia. E vostede emprega a diario? Alicia Gallego. Diario non moito. Non moito. Para con xente maior e sitios públicos. Ah, vale. Alicia Maior, Gallego. a mi edade falo Moitas gracias. Falo moito. Non, porque non soy de aquí. Ah, vale. Boas tardes. Que opina vostede sobre o galego? Que é o idioma que temos que falar aquí. Sí, E vostede emprega a menudo? todos os días. Todos os días? Todos os días. E a súa familia tamén? Tamén. Ten fillos? Teño dúas fillas. E tamén o falan? Tamén o falan. Vale, moitas gracias. Eu teño unha filla que é profesora de inglés, pero fala galego. Fala galego tamén? Pois moi ben, Veña, moitas gracias. venga. Que opina vostede sobre o galego? Que me gusta, que debemos falalo. Debemos falalo. Claro, é o noso idioma. E vostede emprega sempre o galego? Con xente que me entende, sí. E falo a miña maneira, porque eu hai palabras que non me gusta pronunciar no galego de agora. Como por exemplo? Moitas cousas. Por exemplo, tixola, por exemplo, como é a ventana, como é? Chanela. A xanela. Bueno, culler sí, porque eso xo falaba cando eu era nena. Pero así hai cosas que non me gustan. Que non me gustan, que non me dá xeito a min decilas, entendes? Bueno, pois moitas gracias. Vamos facendo unha enquisa sobre o galego. Poderíame dicir cando o usa? Eu adoito intentar empregar tanto galego como castelán en diferentes ámbitos, aínda que por desgracia non sempre consigo. Son máis castelán falante que galego falante, pero non teño ningún tipo de problema para falar ambos idiomas. E con quen o fala máis? Coa familia ou coas persoas maiores ou coa xente de clase? Eu, polo xeral, se me falan en galego, adoito responder en galego. Pero, o sea, coas persoas maiores, se me falan en galego, eu contesto en galego. E cos de clase, pois con algúns que adoitamos falar en galego, pero polo xeral emprego castelán. Vale, pois moitas gracias. Boas tardes. Boas tardes. Que opina vostede sobre o galego? Bueno, eu falo, pero eu falo mal. A antigua. É verdade que eu galego Sen a nova normativa. como Sempre me falou e dixo como fala a Beatriz Cervella, eu non o falo. Pero bueno, entendo, sí. Emprego en todos os... Emprego ca familia, cos amigos, cando vai ao médico, sempre. Con médico e todo. Sí? Sí. E a súa familia tamén fala galego? Tamén. Tamén. Somos galegos. Todos falan galego? É verdade. Sí. Porque tamén falar o castellano tamén é moito presumir de señorito, porque está en Galicia. Porque hai quen fala o castellano ao mellor para presumir de que ten máis importancia, e a mí non me vayas. Xa. Non ten. Sí. Eu creo que seguiría seguir falando. É verdade. Pois... E que opina do uso que ten agora mesmo o galego? Que hai problemas, que se fala moi pouco nas escolas, que se hai que poñer máis horas a semana de galego. Mire, eu penso Ven pa cá.
que penso que hai que respetar a voluntade dos demais tamén, entende? Eso a mí ni me vai ni me ven. Eu son galego, falo galego porque me gusta aquí, por exemplo, co amigo, non é porque este diante, pero a precio non, eu falamos o galego e entendemos perfectamente. Bueno, pois moitas grazas. Que opinan vostedes sobre o galego? Non lle gusta? Que respeto o gallego, pero aprender o castellano que vale máis. Falalo, non é máis o menos todo o mundo. Hai que en Galicia falas o gallego se queres e aprendelo, sin estudiar. E crían unha asignatura en gallego que é normal. Unha asignatura igual. Pero o demais que aprenden o castellano, porque os rapaciños da hora non van saber falar o castellano. Porque lle dan todo en gallego. Durante esta enquisa encontrámonos a todo tipo de persoas e respostas. Estaban as que estaban a favor do galego e as que non estaban a favor do galego, senón máis ben ao contrario, e as que estaban a favor do galego pero non o empregaban ou non o empregaban na normativa que estaba agora ou, dependendo con que persoa estaban, empregaban ou Facendo unha encosta sobre o galego. Que te parece o galego? a mí el castellano me... Que te parece el galego? Ese es imbécil. Nesta enquisa tamén nos encontramos a xente como Manuel que fai o que... Non vou a facer tomas falsas, a ver.